Debería Galicia asumir máis competencias propias e equipararse a outras comunidades históricas como o País Vasco ou Cataluña? Estaríamos a falar nun principio do traspaso de competencias en tráfico e da creación dun corpo de policía propio. Eu creo que, en ese sentido, si sempre que reclamemos para nós, penso que é necesario, e máis na actualidade, que estamos vivindo un retroceso cara ao pasado, con novas forzas que están exixindo unha recentralización. Si está dentro da nosa recollido no estatuto, non sei ata que niveles están marcadas as competencias no estatuto de autonomía, penso que debería ser algo que se debería reclamar. Fin ao cabo, tamén é certo que non hai ningunha, entre comillas, unha forza que estea reclamando por ela no Parlamento Español. A autopista é o que máis para xente que somos do sur, no meu caso son de Tui, que temos que subir en transporte público ou en vehículo propio, sí que é algo que nos afecta. E que entre os galegos parece que aínda queda certo sentimento de estar un pouco deixados. Por supuesto, todas las que ya tiene las comunidades así un poco privilegiadas, tenerlas exactamente igual. Cuanta mayor autonomía tengamos, mejor. Es decir, todos los servicios que podamos gestionar nosotros desde nuestra comunidad creo que es beneficioso para nosotros. Eso sí, siempre hay quien ve o vaso medio cheo. Estamos mejor que ellos, sí, porque estamos más tranquilos.